Desde o século XVII está documentado esta zona como o agro de Santa Marta de debaixo do hospital, que abranguía un enorme espazo entre os camiños de Noia e Padrón e tiña algunha casa asentada no camiño de Noia. É o xérmolo desta aldea de sabor antigo o que contrasta tanto coa contorno urbana que hoxe vemos. Aquelas casiñas ao fío do camiño son o núcleo de nacemento dun asentamento que aínda hoxe ten a feitura de rueiro, de casas pegadas e estiradas ao longo da rúa. O primeiro barrio importante unha vez que se salía da cidade polas barreiras. A aldea actual preséntase aos nosos ollos como algo desconfigurada, pero é doado recoñecer nela as casas terreiras, de planta baixa, que eran as comúns nos barrios da cidade ata ben entrado o século XX. Esas que presentan portas e xanelas cun marco de cantería acostuman a datarse entre finais do século XIX e a Guerra Civil. Tamén hai vos exemplo das chamadas casas de sobrado, que son distinguibles por ter as xanelas do primeiro andar, case a rendes do tellado. Son un modelo máis amplo e evolucionado, pero tamén antigo, de vivenda. Os sobrados usábanse ben como espacio de habitación ou ben como zona de almacenamiento da colleita. Foron un tipo bastante común ata finais do século XIX, cando comenzaron a substituírse polas de baixo andar, que aínda hoxe son ben visibles na zona.